Bretaña bretonante, non? Tamén existe unha Britonia britonante, e eu, digamos, pertenzo a esa, a miña cuota nesta xornada ven por esa parte, non? Eu son mindoniense e, polo tanto, como veredes, falarei con paixón da Bretaña e tamén da Britonia, a nosa Bretonia, non? Ben, bueno, vou facelo a partir desta presentación que vos trouxe. Evidentemente, o tempo é limitado, pasarei por riba de moitas cuestións, pero, bueno, se despois hai un pequeno coloquio, pois intentamos ampliar aquilo que se xa o vos interese e, en todo caso, nas actas. Eu quero defender hoxe aquí algo, e estou convencido de que vou coincidir cos compañeros da mesa, e é o feito de que Cunqueiro é, sen dúbida, un escritor bretonófilo. E é un bretonófilo, ao meu ver, de libro. E isto no dobre sentido. Porque é un bretonófilo modelo, paradigmático, e porque, ademais, o foi durante moito tempo e, en esencia, a través precisamente das lecturas e do coñecemento intermediado que tivo da Bretaña, que iso foi real, empírico, pois a partir de certo momento da súa vida, non? Entón, o primeiro que me interesa a mí un pouco repasar con vos, xa sei, é inevitable que en algún momento acabarei solapando, me cruzando con algo que contarán moito mellor que a mí as miñas compañeras Xus e Cristín. Ben, quería, digo, facer un recordatorio de cales son as vías de acceso ao coñecemento da Bretaña, da súa historia, da súa cultura e das súas claves por parte de Cunqueiro, non? E iso que tedes aí resumido, non? En canto ao tratamento da temática bretoa na obra de Cunqueiro e en xeral na súa posición vital, acercouse este mundo a partir, digamos, de dúas vías, non? Unha sería o coñecemento literario, vía bibliográfica, como os poño aí, ou referencial indirecta, e outra o coñecemento vivencial. Delas dúas, a mí non me cabe dúbida, creo, que o que máis pesou foi a primeira destas cambios, non? Eu creo que Cunqueiro visitou con gusto a Bretaña no ano 64, en maio de 64, pero eu creo que toda a vida seguiu soñando a súa Bretaña ideal e aquilo que el pensara, non tanto que era a Bretaña como que debería ser a Bretaña, non? Como chegou ao coñecemento, eu creo que profundo da Bretaña? Bueno, pois, fundamentalmente coas lecturas que fixo de autores maiores que trataron esa terra. Xa se dixo aquí onte, por parte de varios oradores, que un dos seus referentes, sen dúbida, foi Lego Fit, non? Algo que leu bastante, sobre todo aos seus volumes da alma, da ánima bretoa, non? Que tiñan unha especie de biblia da cuestión bretoa. E despois tamén se dixo aquí onte, eu concordo, que tivo moita influencia nel a persoa de Chateaubriand, non? E sobre todo, bueno, pois as memorias do Ultratumba, non? Que tamén era un libro moi do seu gusto. Pero, ademais desas lecturas, obviamente literarias, non? Tamén coñeceu a Bretaña antes de ir visitar por outras vías, por outro tipo de materiais indirectos, como aí digo, non? E el deixou, además, testemunha disso, non? Dixo, nun prólogo que fixo, bueno, nun epílogo, en realidade, que fixo a edición castelá das Crónicas do Santre, el revelaba cal foran as súas fontes de coñecemento da Bretaña. Decíalles aos lectores, un epílogo para bretóns: sepan los bretones que lean este libro, que el autor no ha viajado por su tierra, y todo lo que aquí está en estas crónicas se cuenta de ella tomado de mapas, de libros, de viajes, de lecturas de Chateaubriand y de Le Goffin, de algunas historias de ciudades y de cartas ejecutorias de las nobles familias, ¿no? Entón, el en realidade manexou moito deste material accesorio para crear esas maravillas que vemos despois nas crónicas dos 80 e en outros lugares, non? Incluso interpelado por algún amigo, non? Sobre como fixera neste particular e como conseguira recrear ese mundo, pois el confesou que dun modo moi práctico, moi pragmático, non? Utilizando a guía Michelin, vendo que vías había, que ruidos había, e despois para a cuestión paisaxística que tanto pois, mérito nos ten,
el tamén dicía que non tiña nada extraño que facer, o único que tiña que facer era asomar as ventas de Mondoñedo, mirar a paisaxe, porque en esencia era a mesma que a da Bretaña, cousa que ao final o tempo lle confirmou, porque cando foi visitar a Bretaña asombrouse de que efectivamente o que ele imaginara era tal o pensar, non? Bueno, ele foi a Bretaña, como sabedes, os compañeros bretóns e tamén os compañeros que están na mesa, por unha encarga, non? Para contactar co mundo musical bretón, non? E ali estivo acompañado por outros persoeiros galegos destacados, fundamentalmente Francisco Fernández de Riego, e ian ver a Polis Montserrat, non? Para facer un intercambio musical e que viñeran un grupo bretón de gaiteiros tocar ao Festival do Mundo Céltico en Vigo, cousa que efectivamente pasou. E isto, pois, o Botrel e outros saberían falar máis que a mí, non? Ben, en todo caso, estas son as dos vías de chegamento e, como digo, a miña conclusión, por non liarme agora máis, é que Cunqueiro foi sobre todo un coñecedor, un bo coñecedor do mundo bretón e da súa circunstancia, sobre todo a través pois, da lectura e da frecuentación de textos de bretóns ou sobre Bretaña. Despois, bueno, aí hai unha foto, como vedes, da súa visita a Bretaña. En canto ao asunto das liñas de converxencia galego-bretoas, iso que tamén se falou xa nestas jornadas desde outros puntos de vista, non? A economía, o comercio, etc. É dicir, que interpreto eu que Cunqueiro vía como o que irmandaba máis sólidamente a bretóns e a galegos, eu creo que hai tres cuestións básicas, non? Por un lado, o celtismo bretón, non? Por outro lado, a conciencia plena de que tanto a Bretaña como Galicia pertencían a eses bellos reinos da cristandade europea, cunha aura medieval que aínda se estendía ata os nosos días, e fundamentalmente tamén a materia de Bretaña, non? En canto ao asunto, bueno, aí tedes tamén outra foto, a ver, de esa visita a Bretaña, non? Donde está con Pedro Rial, con Carlos Espinosa, con Francisco de Riego e con Montserrat e a súa muller, a súa esposa, non? En canto dicía o asunto do celtismo bretón, Cunqueiro o que cría con respecto a este tema como mente científica era unha cousa e o que despois facía como creador era outra. Cunqueiro ten manifestado en diversas ocasións as súas dúbidas sobre a historicidade da chegada dos bretóns e en que época viñeron e ata que punto e que tipo de celtas eran e demais, non? Pero el resumía todo cunha frase absolutamente rotunda, non? E el que el dicía que independentemente de cando chegaran eses poboadores do norte, se chegaran os mesmos a Bretaña e a Britonia ou non, se eran a mesma tribu en distintos clans ou como era, él dicía, para nosotros, los gallegos, el resultado es lo mismo. Los britones que llegan, britones que se asientan, britones a los que rigen sus obispos y britones que se desvanecen en la niebla de las mariñas de Lugo, del valle de Mondoñedo, de la costa entre la ría del Barquero y el Cabo Portero, ¿no? Como creo que vía todo isto Cunqueiro? Ou a través de que filtro? Bueno, Cunqueiro tiña co asunto do celtismo unha adhesión sentimental. Era unha visión lúdica que ele reinterpretou en clave literaria, era un construto romántico, non? Non lle interesaba tanto o feito histórico per se, non? E niso, pois sí que se pode decir, xa digo con todas estas salvidades, disto tamén falaron as minhas compañeras Dama e Nogueira en estudos moi detallados, que pertencía, bueno, pues esa vaga atlantista de escritores que foran antes del, en algún caso, xunto a él, porque eran coetáneos, non? Tamén se citaron aquí, desde Risco, bueno, Condal, Risco, Cabanillas, Sotero Pedrallo, Castelao, evidentemente, Bozadrei, Carballo Calero, Fole, bueno, toda a escola burguesa tamén, non? Eu que creo que Cunqueiro neste asunto
conectaba con unha especie de mundo de remisión lendario, e que ese mundo idealizado era o que lle interesaba para a súa creación. Insisto, independentemente de como fora despois a Bretaña real. Tamén lle interesaba o mundo bretón polo feito de que era un dos grandes reinos da cristiandade europea, e aí ele tamén vía conexións co bello reino de Galicia, non? Pensade que Cunqueiro naceu, veremos mañá, Cristín, nunha das capitais do bello reino de Galicia, non? Iso, ben, pesou moitísimo, non? Entón, claro, inevitablemente, pues iso era asociado ao ducado bretón, e a todo ese tempo de esplendor, que foi o mesmo para a Bretaña que para Galicia, que foi a Idade Media, que a Idade de Ouro para ambos povos, non? E ainda que Cunqueiro, despois na súa obra, intentarei dicir algo disso dentro dun minuto, mestura tempos e xoga a desdebuxar a liña cronolóxica, sí que se pode adivinar que sempre hai un sustrato base, e ese sustrato base é a época medieval, non? A época dos grandes paladines e dos grandes reinos, e das grandes cortes e damas e cabaleiros europeos, desa cristiandade idílica que el añoraba, que é a que coincide con, bueno, pues, o tempo desa Bretaña e tamén da nosa Britonia, non? Este é un mapa de época de Bretaña, non? E despois a terceira vía de conexión, de converxencia, sería a materia de Bretaña. Nisto non me vou estender moito, se me permitides, porque xa o trataron nos anos 70, pois Ricci, Gracia Noriega, Buckley, nos anos 80 Nogueira, por exemplo, Lama no década dos 90, e despois ainda hai pouco a Almudena María Gómez Seoane fixo tamén un estudo moi pormenorizado, non? En todo caso, recordareis, sí, para que se entenda, tamén porque tiña fascinación por ese mundo bretón relacionado co ciclo artúrico, ca materia de Bretaña, que aquí, na Bretaña, na pequena Bretaña, pues está o bosque de Rosenliad, a fonte de Valentón, o Mont Saint-Michel, claro, que é onde Artur derrotou o xigante das rochas, e tamén, evidentemente, a Cornillon, que é de onde a patria de Tristán, non? A Bahía de Trespassé, que, bueno, pues, é onde está a cidade pecarenta de Is, que tamén tiña moito conto él, e Van, onde estaba o cabaleiro Pontus, etc. Non? Entón, para él, que era un devoto da materia artúrica, evidentemente a Bretaña pues, era un lugar, un espazo referencial, non? Ao que tiña, pois tamén, como vos contaba, unha adhesión emotiva, non? Él chegou a dicir: la amistad con los artúricos, con la gente de la Bretaña azul, la llevo melancólicamente en la memoria, irreales, como todos los recuerdos de la vida, pero no más, ¿no? Bueno, avanzando para non roubar máis tempo as compañeiras. Outra cuestión que me interesaba comentar brevemente é cal é a visión que ten da Bretaña, en concreto, Álvaro Cunqueiro. Eu creo que é unha cosmovisión espiritual. Ele enfrontaba a Bretaña real, a Bretaña visitable, a esa Bretaña ideal, mitificada, que estaba no seu maxín e que foi a que verteu nas súas obras literarias. E facía unha especie de xogo espiritual en círculos concéntricos, non? Que englobaría todo iso que tedes aí. Cunqueiro, na obra de Cunqueiro, hai unha pegada do mundo bretón dentro da mitoloxía, e aí aparecen pois o deus Bran, ao anegamento da cidade de Is, etc. Hai unha visión desde a xeografía, interesaba moitísimo, era un fan do santoral popular bretón, do que tiña un coñecemento verdadeiramente asombroso, e do que escribiu moitísimos artigos, non? Onde recordaba, por exemplo, pois, a historia de San Benitán, que era un santo peregrino que falaba pasar os seus peixes, de San Godón de Quer, que era un pastor e flautista que cazou un velocísimo cervo de 6 patas, de San Boé de Cancroxá, que era fillo dunha serea e protector dos mariñeiros, de San Queiz de Muiracrón, que era patroa das pecelás e que foi capaz de facer unha gran manta debaixo da que se acubillaron máis de 7.000 persoas, de San Clomier de Pen, que era mariñeiro e capaz de guiar as barcas polos incendios,
Bueno, e así ata un sinfín de santos patronos e de padroeiros bretóns. Fundamentalmente este coñecemento viña claro de Gofic, non? Ainda que tamén de outros, non? De outros estudosos, non? Por exemplo, de Lepir, non? Eu creo, sinceramente, non me molestei en facer o cotexo cos grandes axiógrafos franceses, pero eu estou convencido de que a mitad das cousas que conta, ou 3/4 partes, que se inventa. É dicir, utiliza unha base que ten que ver coa vida real deses santos, pero despois a mente de Cunqueiro é imparable. Ben, despois tamén estaría a cuestión da lei da historia. Cunqueiro moitas veces acude a contar relatos que teñen unha base real, pero que el deforma, coa súa mente de imaginación portentosa, e así conta, bueno, pues claro, de cuestións, por exemplo, como foi a subida do mar, despois o de Valo empegou Riguet, e como se fixeron ali unhas illas, que é un feito histórico que pasou no século VIII, pero despois todo o que describe as paisaxes ali invento, ou personaxes como La Barberina, que por unha especie de pulso literario que tiña con outro escritor galego, como Ángel Foller, que dicía que Manuel de Conxevilo, un bretón ilustre, visitaba as feiras e festas do San Froilán, os mindonienses non íamos ser menos, entón que nos visitou no seu tempo históricamente foi o bretón Le Barberina. Non hai constancia disto, do que sí que hai é que Le Barberina viaxou todo o mundo, incluso a China, no século XVIII, pero non de que chegara a Galicia, e moito menos a Mondoñedo, navegando desde Viveiro como quería Cunqueiro, non? Pero ele era así de fantástico. Ben, e por suposto, todo o mundo da outra realidade. Isto é algo que tamén nos irmanda a bretóns e a galegos. Pensade que esa é a base, a columna vertebral de tanto das crónicas do Sexantre como, sobre todo, as crónicas do Sexantre. Pensade que é unha especie de santo compaña que van en carruaxe, non? E tamén do Merlín e familia en moi boa medida, non? De feito, hai incluso un artigo onde Cunqueiro dá a clave para interpretar todo este mundo da outra realidade, non? E da espiritualidade bretoa e galega, que é a mesma en esencia, non? Cunqueiro, nun artigo que se titula precisamente As benditas ánimas, di: conviene advertir que cosas tales, es decir, isto de creer en cosas espirituales, non? Contra lo que creen algunos, solamente se dan en pueblos muy intelectuales y muy espirituales a la vez. Pueblos que, como Bretaña, Irlanda y la propia Galicia, son intelectualmente y espiritualmente hablando de una riqueza incomparable. Así que, como vedes, era bretonófilo declarado. Ben, seguimos. A última cuestión que quería achegar aquí. Todo este mundo espiritual, de conexión, interconexión coa Bretaña, que tratou longamente, en Cunqueiro espella en diagonal ao longo de toda a súa obra. Transversalmente cruza todo aquilo que ele escribiu. Sempre tivo esa fascinación da Bretaña e do que o conectaba coa Bretaña no seu caletre e reflectiuno nos distintos xéneros que cultivou. Evidentemente, na narrativa, claro, e aí tedes as crónicas do Sexantre, seguro que as compañías falarán máis disto, o Merlín e familia, non me pararei, porque elas son especialistas no asunto, pero que saibades que tamén aparecen estas cuestións bretoas noutros libros, como El año del cometa, Flores del año 1000 y pico de ave, e ese texto inconcluso de La caverna de la Galiana, donde aparecían viaxeiros bretóns que paraban na famosa taberna, non? Pero non son na narrativa, porque moitas veces, e eu creo que isto é algo seguramente que ocorre, xa me dirán despois os compañeros bretóns, a Cunqueiro probablemente a percepción maior que ten alá é a de narrador, pero Cunqueiro cultivou xenialmente moitos outros xéneros. De feito, non isto como os futbolistas, non se pode dicir quen é o mellor, depende de se xogan de porteiro, de dianteiro ou de medio, pero que sí que está claro, eu espero que non se enfaden os compañeros de mesa que me acompañen nisto, que Cunqueiro é un dos grandes escritores da literatura galega de todos os tempos e é probablemente o máis completo, ou polo menos o que brilhou a igual altura, extraordinariamente, nos distintos xéneros, non? Entón, na poesía de Cunqueiro tamén se atopa, non son as narrativas, pegadas do mundo bretón. Aí tedes o famoso poema de Herba Quiocolá, das crónicas de Bran, pero tamén ten outros poemas, por exemplo, titulado Falando con Dama Emiliana, que, como sabedes, é
e tamén do ciclo artúrico relacionado coa Bretaña, coa combinación de Caque de Golet, que está nos vosos calvarios representados, e que parecen poemas de Cunqueiro. E, por suposto, no xornalismo literario, citei aquí varios artigos, pero hai unha chea deles en distintos libros, que están feitos as súas compilacións de artigos, e, sobre todo, nestes de Lembés, a Benito Icía e o Descanso de Camillero. Hai dúcias, e xa digo no artigo das actas, se queredes o detalle de cales son, pois están explicitados. Pero tamén non son na narrativa, non son na poesía, non son no xornalismo literario, no mundo da traducción. Temos constancia, sabemos, nos os textos, que Cunqueiro traduciu a Eugène Guibelic, a Víctor Segalén, a Mas Jacob, a René Ricardó e a Dija Tiguá, a Jalé, que son autores bretons, nalgúns casos bretonantes e noutros, bueno, de expresión franca francesa, non? E incluso noutros textos que non teñen que ver con estes xéneros maiores, tamén Cunqueiro introduciu elementos bretons, non? E o caso dos seus traballos sobre gastronomía, sobre cociña, non? E fala dos mexillóns, fala das claro, fala dos xatos, das carnes bretoas, por suposto poñendo todo polas nubes, da sopa de bretoa, non? E noutros tipos de xéneros tamén, como por exemplo os textos etnográficos de tesouros e outras magias, e algún outro texto tamén de outro xorne no que separou, por exemplo, falaba tamén Botrel nos textos de natureza musicolóxica. Interesaba moito o asunto das gaitas bretoas, das cornamusas, etc. Sobre iso tamén moitos artigos de isos textos. Ben, como xa algún tempo, remato. Simplemente dicindo que Cunqueiro, en conclusión, para mí soñou unha Bretaña ideal e aferrouse a ela como a unha especie de paraíso do que nunca quixera despertar, non? E aqueles seus galantes cabaleiros e delicadísimas damas, os seus infindos ríos e as pontes que tiñan lá lagacías blandas, pero tamén os santos milagreiros e outros genuínos personaxes históricos e ultrarreais foron a Armórica, a Bretaña, coa que teceu as súas páxinas de todas que se contan, ademais, creo eu, entre as mellores que escribiu. E nada máis, e moitas gracias pola vosa atención. Merci beaucoup Armando et merci surtout pour ce partage du temps. On va maintenant, je vais passer la parole à María Jesús Lama López, qui elle enseigne à l'université de Barcelone, où elle est aussi responsable du lectorat des Galiciens. Bien évidemment, ses recherches sont en lien avec la littérature et le discours identitaire national. Elle a à son actif, en quelque sorte, un certain nombre d'articles sur Rosalía de Castro, sur aussi les liens entre la littérature Brésil, Galice, Portugal. Elle a aussi, et c'est vrai que c'était sans doute très tentant, mis en rapport avec Cunqueiro et la Catalogne. Et pour toutes ces raisons, je crois qu'on va avoir grand intérêt à l'entendre. Donc je lui cède sans plus attendre la parole. Gracias por la presentación, gracias por convidarme aquí a estas jornadas. Tengo que empezar por confesar un problema técnico que como é tan difícil xa facer un traballo que aporte algo realmente original sobre a obra de Cunqueiro e a súa relación coa Bretaña, eu fixen un pequeno experimento que consistía en facer un seguimento polo mapa da Bretaña e marcar un itinerario marcando os puntos no mapa. Isto fixeno con un Google Maps que abría a través do meu Drive, pero o ordenador que temos aquí funcionando ten perfectamente conexión con internet, pero non me deixa abrir o meu mail para acceder ao meu Drive. Ten que
enviarme un código ao meu teléfono e non me envía o código ao meu teléfono e non podo meter o código. Intento abrir o meu ordenador e o meu ordenador non recoñece a conexión con internet nin coa clave do Consello da Cultura nin coa rede de conexión co meu teléfono e non sei, é unha especie de conxura que me impide Une solution pourrait être, parce que moi aussi je me suis amusée à ce petit travail avec l'aide de mon président. Donc dans mon PowerPoint il y a une carte avec les points, les différentes étapes justement si ça peut servir. Et je pense que c'est l'avant-dernière diapositive dans mon PowerPoint. Bueno, o mapa, a cuestión consistía en ir seguindo todos os lugares da Bretaña que nomea Cunqueiro nas crónicas do Sochantre e facer un percorrido case turístico pola Bretaña para ver todos os lugares que unha especie de ruta cunqueiriana que poderíamos seguir cos Sochantres solamente, non? E de feito son tantos os lugares que, claro, un mapa da Bretaña axuda a situarnos, pero o que me interesaba era ter marcados os lugares concretos que marca. Entón, vale, a esta é a Fera Oeste, vale. Eu, por lo menos, estou axudando a situarnos a viaxe que fai a carroza. Moi ben, moitas gracias. De todos xeitos, agora que Armando comentaba aquí a descompensación da cuestión de xénero en relación coa participación, especialmente nas mesas de estudos históricos, que agora queda aquí moi compensada. Eu, como era case non me daba tempo realmente a facer a ruta de todos os lugares, porque son moitos. Os lugares é unha especie de inmersión na Bretaña por toponimia, por bombardeo de toponímicos, non? Entón, a miña comunicación titulábase Unha viaxe pola Bretaña con Clarina de Saint-Placat, Madame de Saint-Vaast, porque o que fixen ao final foi a ruta da única muller que participa na Oeste, na Madame de Saint-Vaast, o lugar onde naceu, os lugares onde foi a súa. Realmente moi bonito, poderíase facer rutas cunqueirianas na Bretaña, a lugares onde por onde foi pasando a súa nai despois da morte do pai, que ten que seguir todos uns periplos para buscarse a vida, para gañarse a vida e para sobrevivir, dedicándose a diferentes cousas. Logo ela e a súa irmá, e toda a historia de Clarine de Saint-Vaast, de Clarine de Saint-Placat, que acaba casando co cabaleiro de Saint-Vaast, a Madame de Saint-Vaast, un percorrido moi bonito que espero poder poñer nas actas. Pero de todas maneiras, bueno, vou empezar a ler o texto con unha coas cuestións comuns antes de chegar a ese roteiro que pretendía presentar hoxe aquí con ese mapa de Google que aquí temos a conxura da técnica. Bueno, Álvaro Cunqueiro é un autor central en moitos aspectos dentro do campo literario galego, desde logo que o é cando se fala do tema que hoxe nos convoca aquí, as relacións da cultura galega coa Bretaña continental. Eu quería comezar, sen embargo, por decir que non é o único e que o camiño que percorre segue, en parte, o dun claro predecesor da xeración anterior. Un predecesor que ás veces esquecemos, porque sempre eu, personalmente, tamén falei da liña que segue desde Condal, Risco, Cunqueiro, Cabanillas, Risco, Cunqueiro, pero penso agora que hai tamén outro predecesor moi importante que
que probablemente serve de guía en confesada para as alusións a algúns cruceiros e outros elementos de microtoponimia que aparecen diseminados na súa obra. E, ademais, a liña cronolóxica desta fecunda relación intercultural continúa con outros autores posteriores, entre os cales non podo deixar de mencionar a densa e complexa novela de Ferrín, Bretaña Esmeraldina, que establece, a súa vez, un interesante diálogo coa obra de Cunqueiro. Un camiño cheo de retos para as moitas primaveras ou mesmo tonos soleados que seguramente esperan estes encontros. Mais, o autor mindoniense aborda de maneira particularmente fecunda a ollada da Galicia cara a Bretaña, porque lle serve de inspiración en moitas direccións. O porqué desta paixón, esta obsesión, reside evidentemente nunha clara intención de situar a cultura galega en diálogo cun arco de culturas atlánticas, coas que se reivindica unha irmandade que permeabiliza a tradición. Os creadores galegos do Rexurdimento contemporáneo, ampliando a acepción, o significado da palabra Rexurdimento, sabían que unha literatura con rica tradición oral, pero escasa tradición culta, escrita, como a súa, só pode alimentarse desa irmandade que lle sirve para ampliar o arco referencial. Ele ofrece un corpus épico-lendario desde as culturas celtas e unha tradición de prosa culta medieval a través da materia de legado. Moi atento a esa riqueza mítica, originaria, nos anos da súa reincorporación ao campo literario galego na posguerra, Cunqueiro traballa tamén nun proxecto de reinvención persoal, pois partindo da experiencia da cidade como poeta da xeración das vanguardas, entra nunha nova etapa para construir un potente discurso no xénero narrativo. E ao reflexionar sobre a orixe da novela nas culturas occidentais, é obrigado mirar para a Bretaña. Por iso, a primeira inspiración vai encontrar o noso autor nos materiais do ciclo artúrico e da materia de Bretaña, acometendo neste campo o primeiro capítulo da súa permanente tarefa de releitura dos mitos, coa novela Merlín e Familia, de 1955. Mais é a seguinte novela a que sorprende máis coa novidade da perspectiva desde a que traballa a apropiación e incorporación nese mundo cultural que se quere construir como espazo común. É moi inmediata, ademais, a publicación das crónicas do Sochantre, un ano posterior, apenas, a Merlín e Familia do 1900. E, polo tanto, é evidente a conexión entre as dúas novelas, a pesar da súa diferencia. Que hai unha conexión alrededor do eixo do referente bretón. En realidade, son dúas caras dunha mesma moeda, e non me extrañaría que Cunqueiro as traballase no seu momento case simultaneamente. Son dous enfoques opostos para chegar ao mesmo fin. Na primeira, utilízanse personaxes característicos centrais da lenda artúrica. Merlín e Xenebra, centrais, entre comillas, Merlín e Xenebra. E o mecanismo de apropiación a que se someten é o traslado no espazo. Unha ousadía, se temos en conta que a materia de Bretaña se define precisamente polo espazo en que se desenvolve a acción. Mas todo está calculado dentro da lógica interna da ficción cunqueiriana. O espazo define a materia porque o reino é o centro da acción cabaleiresca. Só os cabaleiros poden sair a correr aventuras noutros espazos exteriores porque a corte é o lugar do equilibrio do que sae e ao que sempre regresan. Pero que sucede cando o reino é destruído? Xa non hai continuidade, nin aventura posible.
mais só os guerreiros se destruen nunha guerra. O mago, as damas, non morren. E quizáis a lógica permite asumir que non continúen vivindo nas ruínas dun mundo aniquilado. Por iso, a súa discreta chegada ao paraíso atemporal da Galicia rural é perfectamente plausible. Deste xeito, Galicia convértese nun espazo das aventuras artúricas, nese momento tan simbólico da esperanza bretona, cando o reino está destruído e queda a esperanza pola recuperación dese reino ideal. Nas crónicas do Sochantre, pola contra, o autor decide respectar o principio básico de que a materia bretaña é a que recolle aventuras situadas no espazo xeográfico da Bretaña. Respéctase, pois, o ámbito xeográfico do escenario, mentras se establece a conexión cunha temática na que son evidentes as conexións dentro da cultura tradicional galega e bretona, as aventuras de ultravioleta. E o punto de conexión é unha crenza popular que ten un paralelo claro nas dúas culturas, a comitiva de mortos que devanan penando polos seus pecados a través de camiños, bosques, eventos do país. A Santa Compaña en Galicia e a Ancón da Bretaña. E, desde logo, a paisaxe atlántica que percorren esas almas en pena dos dous países. Unha paisaxe case igual, moi semellante. A descripción do espazo con que se abre a novela, nas crónicas do Sochantre, decidí centrarme, porque me parece neste sentido máis original e tamén porque a materia artúrica non se sitúa en parte na Grande Bretaña, xa que aquí se trata das conexións coa Bretaña peninsular, coa Bretaña continental, pois as crónicas do Sochantre e o texto me parece máis claramente interpelado. Pois a descripción do espazo con que se abre a novela podería ser perfectamente aplicable a Galicia, coas costas apeneradas, os labirínticos carreiros e corredoiras, as fragas umbrosas, as nevas e orballos, a vegetación silvestre, atravesada por seres solitarios e misteriosos, marcada por símbolos dunha religiosidade de reminiscencias pagás, poboada por ventos murmurantes. Esas dúas páxinas de introducción da novela de presentación do espazo unha xoia de condensación e realmente un exemplo de esa conexión íntima entre a realidade material da Bretaña e de Galicia. O propio autor recoñeceu en múltiples ocasións, en entrevistas, en textos diversos, que se inspirara en Galicia para describir esa Bretaña que non coñecía. Formula con especial claridade un texto que introduce na traducción castelana das crónicas do Sochantre. En las crónicas do Sochantre introduce o epílogo a los bretones, onde explica como se documentou e como se informou para crear esa Bretaña que non coñecía directamente. Sepan, neste texto, sepan los bretones que lean este libro que el autor non ha viajado a su tierra. Moi honesto, ainda, unos anos despois, cando aparecera
versión castellana. Y todo lo que aquí en estas crónicas se cuenta de ella está tomado de mapas, de libros de viaje, de lecturas de Chateaubriand y Le Goufil, de algunas historias de ciudades y de cartas ejecutorias de nobles familias. Es decir, documentación libresca. Documentación libresca por un lado. Y por otro lado, lo que decíamos, a observación por analogía coa paisaxe galega, que él formula así: el campo y las ciudades, los ríos y los vados, los caminos y las ruinas, los he pintado del natural de la tierra mía, Galicia, siendo ambos, el bretón y el galaico, reinos atlánticos, finisterres, parejos en flora y fauna y provincias vagamente lejanas. Mas, ainda sinala outra fonte que poucas veces se comenta e sobre a que eu teño un interrogante, que é a fonte de un amigo bretón, un bretón que vive en Ringlo, que non sei se alguén puido documentar se este señor existía de verdade, era un amigo co que Cunqueiro puido falar para contrastar, para leer os seus textos e preguntarle, ¿no? Pero él, neste epílogo dos bretones, explica abertamente, pode ser unha das súas ficcións. Eu non teño constancia, non encontrei textos sobre Cunqueiro e creo que é algo que queda aí aberto para confirmar. Pero bueno, que nos di ele: celebré amplia consulta con Felipe Leven, alias o francés de Río, que en este pueblecito de la Marina de Lugo carpintea de Ribera y es de nación bretona, malvino, de San Malo, malvino propio, y se precia de hablar dos lenguas de allá, la de San Malo y el bretón bretonante. Y me dijo que encontraba su patria en mis relatos y tal y como él la dejó hace unos 40 años. Es decir, que contrasta con unha testemunha directa a súa creación da Bretaña, pero con unha testemunha directa que lle confirma a exacta coincidencia con unha Bretaña un tanto enxebre, diríamos aquí en galego, ¿no? De 40 anos atrás. Por lo tanto, se estamos falando dos anos 60, cando se publica a versión, principio dos 60, cando se publica a traducción castelana das Crónicas do Chantre, sería a Bredañas nos días, non? Non importa moito en canto a cuestión da paisaxe física, si se cadra en canto a paisaxe humana. Pero, ainda nos di Cunqueiro nesta epílogo aos bretones un par de cousas tamén moi interesantes. El mesmo faise unha autocrítica e encontra as diferencias sobre como él representa este mundo da Bretaña e como representaría un bretón. E a diferencia esencial é que para a cultura bretona encontra Cunqueiro, el que era tan defensor da realidade, do status de realidade do mundo soñado, encontra que aínda o son moito máis os bretons. É dicir, os bretons na cultura tradicional bretona o normal é que non haxa liña divisoria entre o real e o irreal, non que se defenda a súa identidade, non é que se defenda porque non hai liña divisoria, algo así. Y lamento no poder contar las historias de esos
conforme al uso de los bretones. Esto es, acompañando cada relato de una vida con muestras, con objetos que hayan pertenecido a ellos, a sus ascendientes o descendientes. Son las características probas de realidade das que falan Darío nas narracións conqueirianas, non? Son as características das narracións conqueirianas. A proba de realidade de todo narrador oral que leva algún obxeto para mostrar que aquilo que conta é real porque ten ali un vestigio do momento en que vestigio o hueso ou en que o vivo directamente. Entón, di que para os bretóns existen sempre, nos relatos están sempre cheos desas mostras, como objetos que han pertenecido a ellos, a sus ascendientes o descendientes. Y esto es así, porque los difuntos que pasean por estas páginas son hijos de mi imaginación. Y él reconoce que os inventó, que non cree na súa existencia. Ya sé que en Bretaña se cree que es imposible decir un ser humano y una historia que no haya tenido existencia real. Y que no hay creación, sino memoria. En esto quizá aprenda la abundancia que hay en Bretaña de fantasmas y no identificados, y lo identificados que están los más. El refrán bretón que dice que cada sueño reclama su hueso aclara perfectamente lo que entre aquellos celtas se sospecha de los celtas y sus peripecias. Y en pie queda la pregunta: ¿quién es el que sueña? La niebla que enredoma el distante país ayuda al misterio. O sea, que este cunqueiro que fala desde un país de néboa, que crea por analoxía unha Bretaña neboenta, explícanos que na Bretaña estas indeterminación entre a realidade e o soño é algo que nin sequera é problematizado. Bueno, e aparte recoñece tamén o amor a cara ao país da Bretaña que cultiva a través de todas esas lecturas e cita algunhas fontes librescas máis. Chateaubriand, creo que xa o comentaba, que xa era unha das que recoñecía ao principio, pero tamén Renan, Hilliard de L'Adam, Barclay, etc. Pero eu diría que aínda hai unha influencia máis que non menciona, que me extraña que non mencione, que só podo pensar que ou esqueceu ou será unha casualidade extrañísima para que coincida recreando tantos aspectos de esa obra sin tela lido, que é a obra de Anatole Lebras, La légende de la mort à la Basse-Bretagne. Na obra de Lebras estúdase a tradición bretona das crenzas no mundo de ultratumba e fálanos de uns detalles concretos desas crenzas de supersticións da cultura tradicional bretona que recordan algúns momentos da narración de Cunqueiro, deses personaxes da carroza que percorre os camiños da Bretaña moi claramente, pero tamén outra obra do
da podredume das súas carnes, e de quedar o seu esquelete limpo, libre para pasar a esa outra vida no máis alá. Hai na obra de Castelao terán todos na mente agora, seguro, a momento en que Castelao explica este proceso na súa obra Un ollo de vidro. Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete. Hai ese proceso de liberación da carne que vai pudrindo ata que queda o esquelete libre que pode sair a convivir co resto das xentes do Camposanto dos esqueletos. E agora, con esta alarma posta, voules ver unha presentación do personaxe que fai Cunqueiro seguindo un sistema que sigue de unha maneira moi paralela en varias das súas obras. Sí, voy a abrir más. Cunqueiro utiliza un esquema que é presentación do espazo, presentación do personaxe e inicio das aventuras en episodios con frecuencia independientes de concepto paralelismo. Ben, entón vamos a poderíamos facer esa lectura que creo que non é necesaria da presentación do espazo da Bretaña, poderíamos cambiar a palabra Bretaña por Galicia e resultaría exactamente creíble, pero vamos á descripción do personaxe. Charles Antoine Mathieu de Poisson. Non vou a ler toda a caracterización do personaxe, pero sí un fragmento que me interesa máis. A súa nai viñera de Angers, de familia de magistrados, unha familia describe a súa nai, e logo volve ao personaxe concreto, ao protagonista, Eli. Algo que nos pasa bastante desapercibido. En principio, a mí pasa bastante desapercibido hasta agora, hai moi pouco. Él tiña o ollo esquerdo de vidro. E o Charles Antoine Mathieu de Poisson tiña un ollo esquerdo de vidro. Eu creo que é unha chamada de intertextualidade que nos está despertando reminiscencias sobre a nosa propia tradición, non? E que, ademais de todo este mundo do ultratumba, das memorias de ultratumba, das crenzas dos mortos, da alma da Bretaña, das referencias ingresas da Bretaña, Cunqueiro ten un paralelismo nas obras da xeración anterior, da historia que coñeceu o Dr. Albeiros de Risco, do ollo de vidro de Castelao, do conto do ultratumba tamén de Pedro Pedrallo. Temos este cultivo do mundo da ultratumba que ven xa da xeración mosca, a xeración que está poñendo en marcha o cultivo do xénero narrativo en Galicia. E creo que Cunqueiro, con esta conexión con o mundo do ultratumba, está xogando con buscar toda unha serie de interseccións entre a cultura galega e bretona, de maneira que o que está demostrando nesta obra das Crónicas dos Uchantre que se pode facer na teoría da Bretaña sen personaxes artúricos, que con escenario de Bretaña, con materia que é común a ese mundo atlántico e que é perfectamente recoñecible por as diferentes culturas
deste mundo atlántico co que se quere compartir tradición e que é outra maneira de ampliar a materia, mantendo o elemento básico do escenario. Ben, despois, en relación co escenario, tamén cultiva os paralelismos entre as súas obras. O inicio do periplo da carroza da Crónica do Sochantre segue unha descríbese seguindo unha secuencia que vou ler agora eran, como les recorda, a presentación do espacio no que se desenvolvía tamén a obra do Merlín. Di en as Crónicas do Sochantre: para ir de Pontivy a Quelbén, para ir de Pontivy a Quelbén había que cruzar o río Blavet pola ponte da Pasaxe e logo o río na Costiña. Desde o alto era moi alegre de mirar a veiga do Blavet, toda unha pradería abaixo, e nas rilleiras navegas e aveeiras, e as ribeiras do río mestas de cerdeiras e mazaeiros, e ao pé de cada casa dúas ou tres figueirinhas ramonas de tanto esparramo. Por entre as tellas purpúreas dos tellados de Pontivy surtía heroica a torre do castelo, coberta de ela. Baixando da noite de Quelbén a Pontivy, parecía que alguén tiña pousado na terra un grande candeeiro de 100 brazos. Era Pontivy coas luces acesas nas casas, cos faroles de aceite de balea no cabido, coa grande linterna da ponte ducal. É un percorrido no que vai dando moitos detalles dos lugares por os que pasa, detalles que van desde os topónimos concretos que nos teñen que situar no mapa, e tamén detalles da paisaxe, dos mazaeiros, dos campos de avea, de nabos, e das figueiras, etc., a ponte que pasa, e vai facendo unha especie de traveling cinematográfico que acaba nunha perspectiva que contempla todo o lugar onde se vai a situar os personaxes. Agora vexan como se describe esa paisaxe, escenario no Merlín de familia. O camiño, sempre os camiños, o camiño vai un pouco a rendes do río. E de Pontivy a Quelbén había que cruzar o río. E cando gaña o Chan, onde chaman paradas, métese por entre os lamagueiros, ata onde dicen Pontigo, que é unha ponte baia de madeira, na que moi gustoso é de ouvir o trote corte dos cabalos dos viaxeiros que van e ven camiño de Devís. E había mazaeiros ao longo das presas. O vento tiraba mazás. As mazás tamén un problema moi reiterado, como unha especie de reminiscencia ao imaginario que conecta con Avalón, a Illa das Mazás. O vento tiraba mazás á auga e sempre había oncederas verdes coloradas bailando na espuma. Dende Miranda vese esmelle todo alrededor, o castelo de Devís, a Fraga da Serpe, a Lagoa dos Cabos, e de día, a seu carón, o fume das freirías do Vilar. Pola noite, desde Miranda, eu poñíame a ollar como se acendían as luces de Devís, nas soltas e aparelladas torras, e en comparanza con elas, como pousadas no chan, as luces de Vilar. E ao final, esta panorámica nocturna, coas luces alá iluminando. Ben, entón, este paralelismo nas descripcións tamén establece unha conexión entre estas dúas obras que de alguna maneira ven a pechar ese círculo de que as dúas obras están traballando nunha mesma dirección, ainda que con estrategias en certa maneira opostas. Con isto aquí porque xa non hai máis tempo,
de la faire. On va maintenant peut-être permuter pour que Maria Jesús Noguera soit près de l'ordinateur. Donc, Maria Jesús Noguera est une spécialiste du conquero. Elle a fait sa thèse de doctorat sur conquero. Elle s'intéresse également à la poésie galicienne contemporaine, dans une perspective aussi de genre. Elle est aussi directrice du centre de recherche des pratiques culturelles émergentes à l'université de Saint-Jacques. Et je crois qu'il est temps de l'entendre. Tout est prêt. C'est parti. Merci. Boa tarde. Agradezo tamén a organización deste congreso que me permitise compartir mesa con sabios lectores da obra de Cunqueiro, avantarse de falar contra o final dunha serie, avantarse inconveniente, que xa se fixeron moitas cousas polas que eu vou pasar por alto, algunhas delas, e outras integradas na miña intervención. Porque a miña intervención, como se pode ver na proxección, está máis centrada nun elemento de Cunqueiro que para min é moi relevante, a pesar de non estar excesivamente estudado, que é o paratexto de Cunqueiro, entendendo por paratexto, tal como o definiu hai xa décadas Xenet, pois aquilo que envolve de algún xeito o texto ou o libro que o converte en tal. Refiro desde a capa, as notas introductorias, finais, os índices, as dedicatorias, e tamén elementos máis externos ao texto, como poden ser artigos relacionados con el, notas editoriais, declaracións públicas dos escritores, neste caso do Cunqueiro. Ben, as razóns que me levan a escolla do paratexto, a centrar a atención nel, son fundamentalmente dúas. Unha é a súa extensión, é evidente que o paratexto de Cunqueiro é moi extenso, títulos moi complexos, títulos non só de obras, senón tamén de seccións, de capítulos, de intercapítulos case, e ademais hai outros moitos elementos como, por exemplo, índices onomásticos, elementos duplicados. Outra razón, quizás a máis importante, é a capacidade de transgresión que Cunqueiro mostrou nestes elementos. A miúdo, estes elementos cumpren funcións que non son as que son agradadas, as que son propias, e así atopámonos con prefacios narrativos, atopámonos con índices onomásticos que son moitas veces verdadeiros microrelatos que ás veces mesmo prolongan, matizan a obra. Por estas duas razóns, dediquei algunhas páxinas, algunhas horas ao estudo do paratexto de Cunqueiro, e o que quería presentar aquí é como Cunqueiro tratou as Bretañas, para enquijalo un momento das Bretañas, referíndome a esa Bretaña lendaria, a esa Bretaña codificada na tradición, da que xa se falou aquí, e a esa outra Bretaña imaginada e literaturizada, a esas Bretañas que son unha mesma Bretaña, como se explicou aquí, ainda que con procedimentos inversos ou en apariencia opostos. Tratarei con brevidade tres elementos dos títulos, as notas introductorias e finais e os índices onomásticos. No que respecta aos títulos, como é sabido, os títulos de Cunqueiro son extensos, son moitas veces membres, e ademais neles
Cunqueiro acostuma tematizar o personaxe protagonista, non todos eles, pero si de moitos. Aí está Merlín e familia, Si o veres un pago de as illas, Vida e fuga de Fanto Fantini, Las mocedades de Ulises, etc. Por citar algúns títulos da narrativa. En Merlín e familia, evidentemente, tematiza o personaxe da tradición bretón, que xa se falou aquí, tamén deses procedimentos de integración, e neste caso inside un título longo, Merlín e familia e outras historias, no que non me vou deter. Van só dicir que o sintagma e familia, un sintagma integrador, integra outros personaxes, do que xa se escribiron moitas e moi atinadas páxinas entre asesinadas pola miña compañeira de mesa. Non obstante, así como en Merlín e familia hai unha tematización da materia da Bretaña, non acontece o mesmo nas crónicas dos Ochambre, que tal vez cabería agardar algunha tematización da toponimia, pero non acontece así nin no título xenérico, nin nos distintos títulos das seccións, que son a carroza, as historias e os viaxes. Tematizacións da materia da Bretaña tan só se encontran en Merlín e familia, no relato de Tristán García, dos outros estudiantes, e en algunhas outras pezas máis breves, algún título, algún poema, que xa se mencionou anteriormente, pero con todo me parece que o título non semella o lugar máis acaído para tematizar, para visibilizar esta materia. Algo diferente acontece con as notas introductorias finais da súa obra, na que precede, moi conhecida, que precede a Merlín e familia, evócase unha Bretaña legendaria que non se menciona e que se evoca a través do personaxe de Merlín. Non se menciona, xa se dixo aquí, porque o personaxe de Merlín aparece descontextualizado do espacio que non se dixo que era propio, a Bretaña, en este caso francesa, e situado nun lugar, un espazo galego, unhas coordenadas espaciais galegas que son a terra de Miranda. Esta evocación, como é coñecido, levase a cabo mediante o narrador da obra, a voz narrativa da obra, que corresponde ao paxe de Felipe de Amancia, o paxe, o criado da casa de Merlín. O fragmento é moi conhecido cando de obra de 9 anos cumpridos por Pascua por Sanamán achegueime a porta de Miamo Merlín, quen diría que María Mencher a puncha nova das máis misteriosas magias sentados tras seus inventos, pendollos e feitiços. Tanto este punto de vista narrativo como esta evocación da figura de Merlín, unha evocación nostálxica e un Merlín desorganizado, recontextualizado, mantense na nota final, na nota que pecha de Camilo Felipe de Amancia neste caso, e por informado o censo da familia que pasou por Miranda, a familia, con ese sentido que aparecía no título, en procura de cencia do señor Merlín, digo eu que tal sería contar nunha mañanciña as areas do mar. Compre dicir, con respecto ainda a Merlín e familia, que a autotraducción do inteiro castelán amplía, como é costume, como se dixo con respecto a ese epílogo para bretones, amplía a versión original e inclúe varios apéndices. Un deles leva por título Noticias varias de la vida de Don Merlín, mago de Bretaña, con esa posición mago de Bretaña casi a xeito de título para o mago. A propensión de Cunqueiro, a súa tendencia a estender, a duplicar o paratexto, apreciase de maneira moi clara nas crónicas dos Ochambre, onde aparecen dous títulos. Aparece
a nota lineal na primeira das notas que xa se mencionou aquí, por tanto non vou repetirla, aparece unha descripción da Bretaña, esa descripción na que o lineal desenvolve unha función xenérica agardada como é a indicación do contexto. Esa descripción esténdese ademais a unha paisaxe humana na que tamén se indicou proporcionanse claves para anticipar ese mundo que Armando Requeixo cualificou de unha maneira que me gustou como o mundo da ultra-realidade. Viven doados, alertantes pasaxeiros, sempre soterradas alamedas, difuntos vespertinos, ánimas reuniéndose de obrigas. A voz narrativa desa primeira nota introductoria repara tamén un feito no que creo que non se existiu ainda moito aquí, ainda que sí, se mencionou que un elemento recorrente en Cunqueiro, o gusto por contar historias, o gusto por narrar. Neste caso, Cunqueiro non só contextualiza na Bretaña, senón que presenta como un trazo caracterizador entre unha idiosincrasia ancestral bretona. Dentro das vilas mudadas, nos vellos pazos e castelos saneados, en Rennes, en Dinam, en Combourg ou en Tarbes, os sonorosos celtas conversan alrededor do lume que se encendeu hai 2000 anos, contando da guerra al mar, das batallas de Hannover, dos pleitos de familia dos namorados de Montrona. O feito do gusto por contar historias que tamén pertence aos bretóns, igual que é propio entre os gallegos. Ainda na versión galega, nas crónicas do Sochantre, hai unha segunda nota lineal onde o narrador sustitúe a descripción por a crónica. E o que nos presenta é unha crónica do protagonista nas súas coordenadas espaciais e tamén temporais. Como se dixo, a versión castelá das crónicas do Sochantre engade este epílogo para bretóns con unha serie de información a respecto, primeiro, desa anécdota que acaba sendo un leitmotiv na obra de conxunto da obra de Cunqueiro, entendendo tamén o seu paratexto, que o feito de non ter viaxado previamente a Bretaña. Hai tamén unha declaración das fontes, desas fontes escritas, a mencionada fonte oral de Felipe Loren, non poderemos por de agora contrastar, tampouco ten información por respecto das coincidencias entre esa Bretaña imaginada e logo a Bretaña conocida descoberta por él. O que aquí se dixo tamén de tomar Galicia como modelo, Galicia sempre a pauta o modelo para escribir esa Bretaña, pero eu querería engadir ainda un comentario a todo isto e como nese paratexto Cunqueiro estende a similitude entre Galicia e Bretaña o terreo do imaginario, dese imaginario común. E nese sentido se explica que para un gallego las historias bretonas de fantasmas y héroes tienen el sabor de lo suyo propio. Y es precisamente en esta dimensión imaginativa y ficcional a que lleva a relacionar o escritor a Bretaña imaginada con Bretaña ordinaria, a integrar esas dos Bretañas. Y este pasaje, mirando me quedo en un espejo cómo pasan vientos y nieblas. Igual puedo decir, ahora pasa verde y silenciosa Bretaña de Francia. Por lo fácil que me resulta considerar a Bretaña país de la imaginación y no de la real, y no es ajeno a ello,
que se llamara también Bretaña el país asombroso del rei Arturo. Creo que isto corrobora moitas das cuestións que os meus compañeiros expuxeron aquí. Centraríame agora no que para mí é o elemento máis singular do contexto hegeliano, creo que, sin dúbida, os índices onomásticos son uns índices cuxa función vai moito máis alá das funcións xenéricas dun índice, que serían a síntese, argumental, como moito a función mnemotécnica, a función de guieiro, e que incorporan moitas outras como a amplificación do narrado, a prolongación da historia na dimensión temporal, a función metaliteraria, a interpretación. Creo que os índices hegelianos son, como dixen antes, moitas veces microrelatos construídos de maneira paralela á propia historia e indicadores de como a historia podería proseguir para un lector imaginado, tal vez debería decir un lector soñado xa metidos neste contexto. Ben, as outras obras de Cunqueiro, que sobre todo estou tratando aquí, Merlín e familia e as crónicas do seu chambre, presentan algunhas diferenzas no que se refire aos seus índices, sobre todo na súa composición. O índice de Merlín e familia é, como acostuman ser os índices onomásticos cunqueirianos, moi heteroxéneo, incorpora non só personaxes, senón tamén lugares, seres imaginarios, mesmo obxectos, animais, e recolle os dous protagonistas e dous personaxes artúricos na obra, Merlín e Ginebra. Incorporaos desde o punto de vista tamén narrativo de Felipe de Amancia, do narrador da obra. Merlín e familia é unha obra narratolóxicamente logo moi coherente. De Merlín dixe o meu señor amo e mestre que non digo que me arrolle este porque non teño noticia de que morrese. Este é unha distancia temporal por unha banda, pero por outra insiste tamén na atemporalidade de Doña Ginebra, que tiñaba a raíña que foi de Bretaña, outra nobre e poderosa señora. O índice onomástico incorpora, por suposto, aquí sí que aparece mencionada a toponimia e o topónimo Bretaña, nación de Doña Ginebra. O topónimo aparece vinculado non con Merlín, senón con Doña Ginebra, que tiña ali un pazo, dúas roseiras con o señor. É un grande reino deitado de mar a mar. E agora está en partición que o derradeiro rei, señor Artús, volveuse corvo nunha batalla. De maneira colateral incorpora non a entrada correspondente a Merlín e a Ginebra, senón a Bretaña, o mito do rei. O paratexto de Merlín e familia incorpora tamén a Balón e Gaula a propósito de Don Amadís e Doña Oriana, a pesar de que tanto Don Amadís como Doña Oriana non teñen relevancia na dieces e non aparecen desenvolvidos na dieces. Doña Oriana aparece mencionada por un feito tamén colateral como é que a súa imaxe estaba bordando Doña Ginebra nun pano. Ben, de Avalón dice que a illa onde mora Don Amadís, de que casou con Doña Oriana, é unha das partes máis antigas e esgregas de Bretaña, e o seu nome quere dicir a misteriosa. De Gaula, reino ínsula no mar aberto, de onde foi a coroa de Don Amadís, e agora é parte oculta do Imperio de Bretaña. Un caso semellante, ten que ver coa relación coa diésese principal, ocorre con Don Parsifal, onde de novo hai un xogo de niveles textuais. Don Parsifal dice historia en verso que contaba Doña Ginebra
dun cabaleiro de Bretaña que foi en demanda do Graal. A materia da Bretaña, a materia lendaria, aparece verdadeiramente integrada en diferentes niveis da narración e, sobre todo, de maneira moi clara nos índices onomásticos. En lo que respecta aos índices onomásticos do índice onomástico das Crónicas do Subsantre, atopámonos unha diferenza e tamén unha singularidade no conxunto de índices onomásticos de Cunqueiro. Non se chama índice onomástico, senón dramatis personae. Entón, en consecuencia con iso, tan só inclúe personaxes. Non inclúe, por lo tanto, topónimos. Non inclúe toda esa toponimia tan detallada da Bretaña que nomea a paisaxe que se describe no libro. Esa toponimia vese relegada ás fórmulas onomásticas. En este caso, Cunqueiro bota a mano dun sistema onomástico tradicional, un nome máis lugar de procedencia, fulano de tal sitio, que tanto practicou na súa narrativa curta, o bastardo Godiel, o capitán de Combú, e tamén nas propias entradas do inicio onomástico, pois é onde aparece desenvolvida presente de maneira moi minuciosa esa toponimia que xa unha non sabe se dicir se real, se soñada, se imaginada ou se reinterpretada. Volvendo á toponimia, volvendo a esa Bretaña mítica, esa materia propiamente da Bretaña, resulta curioso comprobar como a presenza de personaxes artúricos vai moito máis alá de Merlín e familia, pero vai moito máis alá sobre todo nos índices onomásticos. Aquí resulta curioso porque estes índices onomásticos incorporan personaxes que ou ben non teñen relevancia na diéxese ou teñen unha presenza verdadeiramente anecdótica. É o caso do rei Arturo, en Las Mocedades de Ulises, de quen se di la flor de las coronas del mundo. Fue rey en Bretaña, dio su nombre a los más alegres veranos. No debe haber libro en que, por lo menos una vez, no se diga su nombre. Eleva o rei Artur como personaxe a unha categoría verdadeiramente universal na historia da literatura. De Lanzarote de Lago, en Vida y Fugas de Fanto Fantini, dice: el señor Capovilla hizo pasar a Fanto ante la anciana de las joyas en la posada en el camino de Florencia por un sobrino de su mismo nombre del caballero Lanzarote del Lago. Aquí a conexión con la historia es verdadeiramente anecdótica. Con respecto a Isolda, tamén en Vida y Fugas de Fanto Fantini, dice que es una de esas bellísimas señoras a las que hay que citar por el dorado cabello, por los ojos azules, porque sonríen y porque lloran y porque mueren de amor, con un final verdaderamente tamén cunqueiriano. Arturo e Isolda e todos estes personaxes aparecen convocados nos índices onomásticos en calidade do que en algún momento chamei personaxes nome, dentro do que sería unha posible caracterización dos personaxes de Cunqueiro, atendendo a súa función. Son personaxes que pertencen á literatura universal, que non teñen relevancia na acción, aparecen mencionados, aparecen citados, ás veces a partir dunha anécdota mínima, con certo humor en ocasións, e que se aparecen recollidos nos índices en calidade de personaxes da historia da literatura universal, a beira de Beatrice, de Flamenca ou de Hamlet, que tamén aparecen recollidos nos índices cunqueirianos. Se teño ainda un pouquinho de tempo, gustaríame engadir a estas reflexións sobre as Bretañas, no paratexto de Cunqueiro, facendo referencia, neste caso, a un texto de Belano de Cometa, a unha versión
e a unha visión que se dá da materia da Bretaña, neste caso non estamos propiamente diante dun contexto, estamos diante dunha sección ou dúas seccións do libro, pero son dúas seccións que aparecen dentro desta verdadeira novela de libro, aparece na parte final, na segunda parte, la batalla de los 4 reyes. Son los reyes en presencia e audiencia con Julio César final. Para mí é significativo que non aparezan nun paratexto, pero sí en dúas seccións de extensión moito menor que as anteriores e que aparecen de certa medida nunha marxe. A curiosidade da visión da Bretaña que se dá aquí é que se trata dunha Bretaña degradada. Falábase antes do final, non? Desa Bretaña que xa non lucía, explicábase que dentro desa visión, desa cosmovisión, que era coherente ese Merlín en Miranda. Con respecto á figura do rei Artur, convocado na batalla, desa visión dun rei que xa non pode cabalgar, que ten que ir nunha egua moi gorda porque padece de almorrás, que ten que ir un oficial de pomadas e un oficial de clísteres para que o atenda, un queixoso que nun determinado momento explica: todo es cartón en Bretaña, los paladines, los caballos, hay que figurar que sigue la corte en Camelot. ¿Ves ese bosque? Cartón. Y el cuervo que es mi contrafigura. Cuando tomo vacaciones o hago semana inglesa, si viene visita, lo presentan como el rey Arturo en la selva de la isla de Avalon. Pues esta Bretaña esta Bretaña decadente, desde logo unha reescritura subversiva da Bretaña canónica. E é significativo para min que apareza nunha marxe, tanto nunha marxe temporal, o que sería a cronoloxía, sobre todo se atendemos a novela cunqueiriana, e tamén nunha marxe da propia novela británica con la batalla de los 4 reyes. Ben, a xeito xa de conclusión, e para ir rematando, eu estou convencida de que as marxes do texto de Cunqueiro subliñan, prolongan elementos da narración e, por tanto, o paratexto cunqueiriano é paradoxalmente central. Ten unha centralidade que non lle corresponde. Por tanto, o seu extenso paratexto creo que é un valioso material, cando menos o que presentei aquí, que sou unha escolma, porque deixei fora moito del, sobre todo un paratexto que, polo que entendín, vai abordar Armando polo medio das actas, que son todos aqueles artigos de temática artúrica, pois é un valioso material para analizar a presenza e o tratamento da Bretaña na súa obra e, en particular, na súa narrativa. Desa análise eu salientaría dos conclusións. Unha, a importancia da materia de Bretaña como referente, da materia de Bretaña nun sentido amplo das Bretañas, e a súa vontade de deixar constancia a través do sistema onomástico e das entradas, sobre todo dos índices onomásticos, da súa toponimia. E isto ten unha gran importancia en canto elemento que está a xerar verosimilitude, importante sobre todo para as lecturas realistas ou en clave realista da obra de Cunqueiro. A segunda é a coherencia do seu universo lendario, coñecido como materia da Bretaña, xa propiamente dita, máis alá desde logo de Merlín e familia. Merlín, Ginebra, Amadís, Soriana, Parsifal, Istolda, Lanzarote e Artur. Cando menos, non? Personaxes desa historia universal e tamén do mapa da ficción cunqueiriana. E a última é o contraste entre
esta coherencia e as estrategias de descontextualización, recontextualización, subversión, subversión moitas veces é reescritura contracanónica e, a fin de contas, imaginación, exercicio, reescritura imaginativa na materia da Bretaña. As materias, as Bretañas en área imaginadas ocupan logo un importante lugar no paratexto hegeliano, no paratexto dun autor que a forza de ler libros de caballerías, ler libros artúricos, segundo as súas propias palabras, quixo facer unha especie de reivindicificación que poderíamos dicir galega, e que cando tiña que contar un val do Río Aume, cando tiña que falar da xeografía bretoa, botou man dun val que tiña preto, o val do Masma. Eu tiña que contar dun val, di nunha entrevista, e entón botei man do val que tiña máis preto, e este val era o val do Masma. Moitas gracias. Comme les femmes, on sait tout faire, je vais aussi me présenter, pouvoir passer à la place de Maria Ressources. Donc, Christine Rivalan, et je suis professeure de littérature contemporaine à l'Université de Rennes. Et donc, je vais avoir l'audace de parler de Conqueiro devant vous et devant surtout les personnes qui ont consacré une grande partie de leur recherche à l'œuvre de Conqueiro. C'est donc une lecture personnelle à partir de mes propres lectures que je vais vous proposer. Voilà. En español, oui. Bien. Bueno, pues entonces, a propósito de estas crónicas del Sosante, pensé que lo primero era reflexionar en torno al contexto literario, no solamente en Galicia, en España, sino de manera un poquito más general. Y cuando se recorre el panorama de la literatura europea de aquellos años, llama la atención el desajuste entre las preocupaciones aparentemente locales, casi folclóricas, y la publicación de obras que estaban intentando renovar tanto la escritura novelesca como las temáticas. Así, en 1956, publicaron Michel Butor, L'Emploi du Temps, Albert Camus, La Chute, Nathalie Sarraud, L'Ère du Soupçon. Y en el año anterior, Rafael Sánchez Ferlosio había publicado El Jarama y Nabokov, Lolita. Eran tiempos de renovación narrativa, de búsquedas y de cuestionamiento del mismo concepto de la novela. Por lo cual, estas crónicas del Sosante podrían aparecer como anacrónicas, si recordamos un poco la intriga. En el año 1793, el recorrido por Bretaña del Sosante de Pontivy, llevado por una hueste de difuntos a tocar en el entierro de un finado, con un intervalo compuesto por los relatos de las circunstancias de sus muertes durante una noche de paz. Sin embargo, el tratamiento literario de las crónicas las acerca a las problemáticas europeas más que a las de uno de sus compañeros de letras. Próximo a Conqueiro, tanto en edad como en amistad, está José María Castroviejo, autor de El pálido visitante, publicado en 1960.
Acogido en Bretaña por amigos, especialmente Bernard Parades, folclorista, Castroviejo se hace eco de una serie de leyendas bretonas, todas relatadas por sus amigos. Privilegia los ambientes de bruma, viento, y en su prólogo Castroviejo aclara su intención: volver a lo esencial de la literatura, al deleitar enseñando. Se reivindica en reacción a las orientaciones literarias de su época y concluye el umbral con estas palabras. Por eso, desde Galicia, en la que la imaginación fue siempre su mejor bandera literaria, popular y entrañable, traigo hoy estos relatos en los que he mezclado realidad y ensueño con la seguridad de que responden intencionalmente por encima de las modas y de los malos modismos a lo que sentimos también de manera entrañablemente fiel. El posicionamiento está muy claro y remite a un libro basado, aunque no totalmente, porque la segunda parte del libro también se refiere a Galicia, pero un libro basado en los relatos que forman parte de la memoria de los bretones, a la manera de Anatole Lebras de las Légendes de la Mort. Nada de ello en las crónicas que, a pesar de la ubicación en Bretaña, tienen otro alcance literario, aunque no directamente reivindicado. Diferentes estudiosos de Cunqueiro ya han analizado detenidamente el libro, cuestionando en particular el uso de la ironía y la puesta en tela de juicio de un modelo de novela casi decimonónica. Aunque el procedimiento del manuscrito encontrado no tenga nada nuevo, participa de la intención de Cunqueiro de llevar al lector a reflexionar sobre lo que es la novela o sobre la ilusión realista a partir de algunos experimentos de la época como la polifonía de las voces narrativas, la puesta en tela de juicio de la autoría, el recurso a la creación colectiva, la mezcla de los géneros literarios o el recurso al distanciamiento. También en la gran enciclopedia gallega, José María Dogado Paz dice: las notas claves de la obra literaria de Álvaro Cunqueiro son la combinación de la realidad con la fantasía, la deformación del tiempo y el espacio y la utilización de índices al final de muchas de las obras en las que nos da los datos biográficos de sus imaginarios personajes como si de alguien real se tratase. Todo eso ya se ha estudiado detenidamente. Creo que desde la tesis de Juan José Fernández, leída en 1986 en Rennes II y titulada Las crónicas del Sosantre, presentación, traducción y no, hasta una tesis reciente, Massimiliano Pigliarowski, Juegos metaliterarios e imaginación en la obra de Álvaro Cunqueiro, leída en la Complutense de Madrid en 2013, sin olvidar también la tesis de María Jesús. Es decir, que ya se ha estudiado mucho este texto, y para no volver demasiado a las andadas y para conectar con la temática histórico-geográfica y las relaciones entre Galicia y Bretaña en estas jornadas, quise documentar el recurso a los topónimos de Bretaña, y así vamos a completar un poco la lectura de esta obra. Topónimos de Bretaña tan omnipresentes en estas crónicas, y eso para cuestionar una vez más el texto desde la coordenada espacial y proponer una lectura, me temo, algo heterodoxa de las crónicas. Para ello parece necesario empezar por el final de la obra, por este epílogo para los bretones.
En efecto, llegado al final de su lectura, el lector se entera de que el autor confiesa que no ha respetado totalmente el pacto que le unía implícitamente a sus lectores. Les ha contado algo que no conocía directamente y en un contexto de valoración positiva del realismo, eso parece merecer algunas explicaciones. Como se ha recordado ayer, el viaje a Bretaña, viaje de descubrimiento y conocimiento, formaba parte de las experiencias ineludibles de muchos de los intelectuales gallegos, desde el viaje de Castelao a Bretaña en el año 1929, que le dio la ocasión de inventariar los calvarios, o el viaje de Fermín Cabré en 1932, que le dio la inspiración para su poema sobre la noche bretona en el faro de Ericmund. Igualmente, Castroviejo viajó repetidas veces a Bretaña, donde tenía unos amigos personales. En el momento de publicar la edición en castellano de la novela, no era el caso de Cunqueiro, que solo tenía un conocimiento libresco de Bretaña. Solo fue en 1964 cuando Cunqueiro visitó Bretaña con el polémico y controvertido Paulin Monjaret, que compartía con él el interés por la música y el canto tradicional. Sin embargo, tenía un conocimiento de Bretaña y de lo bretón gracias a sus lecturas. De hecho, parece que existía una biblioteca del intelectual gallego en la que cabían, entre otras muchas obras, las de Chateaubriand, Renan, Villiers de Villadon, Le Bras, Le Goffin para los franceses y de Lord Dunsany para los irlandeses. La lectura de sus obras brindaba una materia bretona renovada y esa utilizó Cunqueiro. Como bien explica, este epílogo le da la oportunidad de explicitar su técnica literaria en la evocación de las tierras bretonas y empieza por citar sus fuentes. No voy a repetir la cita, ya que la hemos oído, sepan los bretones que lean este libro, etc. Luego indica cuál ha sido la técnica empleada para sustituir su ausencia de conocimiento físico de Bretaña. El campo y las ciudades, los ríos y los vagos, los caminos y las ruinas, los he pintado del natural de la tierra mía, Galicia, siendo ambos, el bretón y el galaico, reinos atlánticos, finisterres, parejos en flora y fauna y provincias vagamente lejanas. El parentesco probado entre las dos regiones le permite describir la una a partir de lo que conoce de la otra, y el método lo legitiman sus consultas con Philippe Le Vert, de eso también se ha hablado antes, el bretón de Lugo, su referente en Galicia para Bretaña, y termina afirmando su amor a Bretaña antes de conocer a Bretaña. Dice: quisiera que se viera en estas páginas el amor que le he ido tomando a Bretaña a lo largo de variadas ocasionales lecturas, Chateaubriand, Renan, Villiers de Villadon, Le Goffin. Después de semejante declaración de amor, difícil reprocharle su ignorancia física de Bretaña. Además, creo que ya es tiempo de cuestionar la materia bretona manejada en la novela e interesarse por el viaje por Bretaña. Es un viaje geográfico nutrido por lo literario, lo histórico en sus diversas manifestaciones monumentales, genealógicas, con los linajes y estilos. Subamos de Polizones a la carroza y sigamos a la oeste en su recorrido por Bretaña. La novela se abre con un incipit que presenta al lector, en términos generales, la tierra de Bretaña y retrata a sus habitantes
sonoros celtas antes de iniciar el viaje de la hueste, dinámica danza macabra. La primera frase, además de reminiscencias renanianas, parece sacada de una presentación del libro de texto de geografía. Bretaña es una tierra muy peñascosa por el lado del mar, pero se abre en amplias planicies, valles estrechos y alegres oteros, por donde se une a Francia. También recuerda el incipit de El Jarama, donde Rafael Sánchez Ferlosio empezó con una descripción geográfica. Y ello ya sugiere que Cunqueiro no está lejos de las preocupaciones de los novelistas de su tiempo y de sus experimentos. Esta perspectiva, sin embargo, no se mantiene mucho y pronto prosigue el narrador desde un punto de vista que ya no tiene nada de científico, más bien se presenta como el eco de una serie de leyendas. Es una tierra muy viciosa de caminos, puesto que en ella, amén de la gente natural del sobremundo, andan fáciles y vigilantes pasajeros, gente de las soterradas alamedas, difuntos vespertinos, fantasmas, huestes caballeras, ánimas redimiéndose de penas. Las más de ellas, gentes fallecidas, a las que alguna Paulina niega descanso. Las hieren los vientos y las noches por los inúmeros caminos, hasta que solo queda de ellas un aliento frío. Este fragmento no es sin recordar renglones de Renan à l'évocar Bretagne. Lorsqu'on voyageant dans la presqu'île armoricaine, on entre dans la véritable Bretagne, dans celle qui mérite ce nom par la langue et la race, le plus brusque changement se fait sentir tout à coup. Un vent froid, plein de vagues et de tristesse s'élève et transporte l'âme vers d'autres pensées. Le sommet des arbres se dépouille et se tord. La bruyère étend au loin sa teinte uniforme. Le granit perce à chaque pas un sol trop maigre pour le revêtir. Une mer presque toujours sombre forme à l'horizon un cercle d'éternels gémissements. Il semble que l'on entre dans les couches souterraines d'un autre âge et l'on ressent quelque chose des impressions que Dante nous fait éprouver quand il nous conduit d'un cercle à un autre de son enfer. Igual que en Cunqueiro se entra en Bretaña como en otro mundo y la presencia de la muerte es inmediatamente perceptible. Para Cunqueiro, estas primeras páginas permiten ambientar al lector y crear las condiciones para empezar el viaje. Con el fragmento se entiende por qué se pudo considerar que Cunqueiro y Castroviejo tienen similares preocupaciones literarias y por qué en la gran enciclopedia gallega Paolo Giuseppe Gauci pudo escribir a propósito de los dos autores gallegos lo siguiente. A ambos escritores no les interesa solamente volver a tratar los temas de la materia de Bretaña, sino captar principalmente ese aire de misterio, de leyenda y de enigmática simbología que se encuentra en su base y que les permite, a través del uso culto y sensible de una fantasía sin límites, esa literatura de lo fantástico y de lo irreal, que es uno de los aspectos importantes de la cultura gallega de hoy. Sin embargo, la lectura del libro que aquí se va a proponer aleja mucho el texto de esta perspectiva exclusivamente fantástica. A continuación, después de estas páginas introductorias, la novela se estructura en torno a las etapas del viaje. Supuestamente el viaje del Sochantre dura unos 3 años, entre 1792 y 1795, aunque el relato solo se detiene en unos pocos momentos que se corresponden con el paso por unos lugares específicos. Primero, el Sochantre sale de su casa de la calle de los Drapiers en Pontivy, situada en el casco histórico.
De hecho, Pontivy se convierte provisionalmente en el centro del mundo, punto de partida de un trayecto geográfico que también es trayectoria vital del personaje. Iniciación para un Sosante que al final se reincorpora a su casa, modificado por el viaje. Pero de momento se trata de salir del viaje y una larga frase sinuosa como el paisaje que describe cuenta la salida de Pontivy cruzando el Blavet rumbo a Quelva. Y tampoco la voy a leer porque la he leído hace poco María Jesús. Inmediatamente surge un paisaje en cuya descripción cumplen un papel importante los nombres de ciudades, ríos y las referencias a los principales elementos de la naturaleza local o supuestamente local. De entrada, se da mucha importancia a la descripción del paisaje y las referencias toponímicas precisas cumplen un doble papel. Por una parte, organizan y marcan la progresión de la hueste y por otra, funcionan a modo de un hipertexto, revelando al lector toda una geografía cultural de Bretaña, tejiendo una sutil red de representaciones de la muerte, especialmente de muertes violentas. Así, a continuación, se trata de alcanzar Quelbel y el cementerio de Pernascleder. Quelbel es un pueblo que tiene fama de ser una auténtica biblioteca por las numerosas leyendas e historias relacionadas con él. La Basílica Notre-Dame de Quelbel es un lugar de peregrinación y encierra una Virgen retablo de las pocas que aún se conservan. Es decir, que el mismo nombre es evocador de todo un mundo. Pasan por el cementerio de Pernascleder, pueblo en el que se conserva una magnífica danza de la muerte, que enlaza perfectamente con la temática de la novela, aunque no se mencione explícitamente. En el cementerio tiene que limpiarse el difunto de Quelbel, otra vez para acceder a todas las capas de significados. Cunero solo puede contar con la fuerza evocadora del topónimo para los que conocen este patrimonio bretón. La etapa siguiente será la noche en el monasterio de Sainte-Flamme y alcanzan el monasterio en ruinas, donde, retomando tradiciones anteriores como los cuentos de Canterbury, se inserta la segunda parte, compuesta de los diferentes relatos, que de hecho explicitan las circunstancias de las muertes de los diferentes personajes. Los relatos se ubican en el monasterio de Sainte-Flamme-la-Terre y permiten ambientar toda la segunda parte en este lugar, convocando a Eflam y a su esposa Enora con la alusión al monasterio que edificaron en el terreno dado en agradecimiento a la ayuda aportada por el santo y en el cual se refugió. Finalizados los diferentes relatos, retoman el viaje tras pasar la noche y el viaje sigue por caminos reales y caminos de carros con todos los detalles para los lectores. Ahora se trata de ir a Dinan y en el camino se evocan algunos lugares históricos. El trayecto los lleva a Rostrenain, Carhaix y Guingamp. Y parece que Cunero menciona esta ciudad de Rostrenain para orientar al lector viajero sin que Rostrenain cumpla un papel especial. Pero Rostrenain fue sede de una potente baronía con Rigualot, seneschal de Bretaña en 1068, y la ciudad creció alrededor de un castillo de madera en el siglo VII, ampliado y fortalecido, que se convirtió en castillo con altas murallas y
tras 3 años de asedios a finales del siglo XVI, fue quemado y destruido. Es decir, que de esta forma es todo un pasado de poder y de luchas lo que se convoca. Con una economía máxima, el escritor esboza un trasfondo de gran espesor histórico con visos de reflexión filosófica. La etapa siguiente es la ciudad de Dinant, y mucho antes de la llegada a Dinant se puede seguir el camino que lleva a la ciudad gracias a una serie de menciones geográficas. Huelva, Carré, Guingamp, Lorient. Dinant se resume a la plaza de la iglesia Saint-Sauveur, en parte vestigio del siglo XII, y permite evocar tiempos en los que la iglesia favorecía en torno a ella la expresión de un sentimiento colectivo. El error de uno de los personajes, Monsieur de Nancy, que guillotina al sustituto Toulet, presente en Dinant para enseñar a Monsieur de Bretaña la práctica de la guillotina, obliga a la hueste a abandonar rápidamente Dinant, y así llegan a Combourg, otro nombre famoso relacionado con Chateaubriand y con gran fuerza evocadora. En Combourg termina el viaje por Bretaña de la oeste, pero no el viaje, ya que se aprovechan de la proximidad de Normandía y de algunos lugares para penetrar la región vecina con el pretexto de una función de teatro en Conflans. Queda por localizar Conflans, lugar de representación de una nueva versión de Romeo y Julieta. De hecho, existe una ciudad pequeña de Normandía llamada Domfront, y por los datos añadidos por Junqueiro, podría ser la deformación una reunión de Canfront y Domfront. En primer lugar, es un punto de partida de la peregrinación a Santiago de Compostela, es decir, que eso podría explicar el recuerdo presente de este topónimo en Junqueiro. Y el segundo está en la proximidad de Bagnols-de-l'Orne, y se va a mencionar inmediatamente después, en el departamento de Orne, en Normandía. También existe cerca un Saint-Cormier-des-Landes, lo que puede explicar la presencia o la referencia a los Landes al final del episodio de teatro. Domfront, además, es una ciudad relacionada con el tema de la muerte violenta. Domfront, ville de malheur, arrivé à midi, pendu à 1h, seulement point le temps de dîner. En todo eso podría inspirarse Junqueiro para mezclar elementos ficticios a lo que parecía ser un auténtico manual de geografía. Sus difuntos tampoco carecen de cierto sentido de su bienestar, y así algunos van camino de los baños termales de Bagnols-de-l'Orne, mientras que la otra parte del grupo se queda en la Ferté-Macé, esperando en las ruinas. Tras una nueva aventura semi-amorosa en Bagnols-de-l'Orne, termina el viaje y desaparece la hueste. Por su parte, el Sochantre regresa a su casa. El itinerario completo abarca la mitad este de Bretaña. Abarca la mitad este de Bretaña y una pequeña parte de Normandía. Este trayecto se completa con la mención de una serie de lugares que amplían el espacio considerado. En Audierne, vienen indicados en amarillo en el mapa. Quimper, Farouet, Huelguat, Guingamp, Lanrivain. La larga enumeración de los topónimos completados por algún nombre de río, el Blavet, el Scorff, o de bosque con el Boulic,
permite la orientación de la novela en un espacio geográfico bien identificable, Bretaña, para seguir el recorrido del Centre y de la Oeste, pero sobre todo actúa como balizas de la memoria. La novela es como un mil hojas que superpone capas de significados y el tema del viaje corre parejo de otro, que es el de la búsqueda, tema fundador del relato célico. En este sentido, el episodio de los 9 Juanes es revelador del tratamiento de la materia bretona. El primo de Polancourt, Duchamp, permite convocar un lugar interesante que es Notre-Dame-du-Crâne, famosa por una vidriera que representa al apóstol Santiago, otro viajero. Eso invita a considerar el viaje del Sociante como experiencia, viaje iniciático que lo metamorfosea, ya que al regresar a su casa tiene que aceptar una nueva personalidad opuesta a la que era la suya antes del viaje. A diferencia de los relatos de Castroviejo, Cunquero no se vale de personajes identificados como bretones del pueblo y no recurre a lo tradicional. La experiencia vivida por el Sociante es la experiencia de la muerte, tema único de la novela, desde el temor a la muerte violenta expresado por las pesadillas del Sociante en las primeras páginas. La muerte lo invade todo, hasta como se ha visto detrás de los topónimos que remiten a un patrimonio arquitectural que contribuye a llenar el espacio narrativo. Además del viaje, con la mención de los topónimos, el relato permite abarcar una gran parte del territorio bretón con alusiones a numerosas ciudades de Bretaña. Para el proyecto literario y filosófico que era el suyo, me parece que Cunquero podía prescindir de un conocimiento directo con Bretaña. En cambio, le era especialmente necesario un conocimiento casi enciclopédico de Bretaña, de sus tierras mucho, de sus hombres y mujeres poco menos. La experiencia de la muerte ajena modifica la vida y la filosofía del joven Sociante, y cabe recordar al respecto la experiencia de Renaud, de paso en el cementerio de Plougaslanec, para sentir el espesor de la experiencia vivida. Escribe Renaud, ce jour-là, j'éprouvais le sentiment de l'immensité de l'oubli et du vaste silence où s'engloutit la vie humaine, avec un effroi que je ressens encore et qui est resté un des éléments de ma vie morale. Ello ha podido llevar a lecturas de la novela de Cunquero como inspirada en los horrores de la guerra civil. Puede ser, aunque no funcione perfectamente esta lectura, muy limitadora me parece, además, del alcance de la novela. En cambio, hay una coincidencia llamativa. En 1957, un año después de la publicación de las crónicas, Michel Victor publicó La Modificación, novela que forma parte del llamado Nouveau Roman. Durante un viaje en tren, ritmado por las estaciones entre París y Roma, el protagonista experimenta un cambio profundo en su vida personal. Algo similar le pasa al Sociante, convirtiéndole en alter ego de otro personaje inscrito en un tiempo y en un espacio diferentes, pero con una angustia existencial similar. Así que, bien parece que al igual que al poner el pie en el departamento del tren, el protagonista de la novela de Victor inicia su modificación. Al subir a la carroza, inicia el Sociante una metamorfosis personal que modifica su relación a la vida y a la muerte. A ella contribuye no solamente la compañía de los difuntos,
sino también el recorrido por estos lugares que celebran la muerte. Y ese bien podría ser el tema central de la novela, en consonancia esta vez con otros novelistas europeos de la época, pero siguiendo caminos muy diferentes y un camino muy personal. Llegado al final de la novela, con este epílogo para los bretones, Cunqueiro deja como una invitación a retomar la lectura de su último volumen del ciclo bretón, otorgándole a la materia bretona un papel mucho más complejo de lo que el lector podía pensar. Fundamentándose en la obsesión común por el paso del tiempo y la muerte, propone un viaje más filosófico que geográfico, en el que el tema del realismo queda relegado, muy alejado de las orientaciones de la narrativa de su tiempo, que está Cunqueiro. Cunqueiro trajo una magistral aportación a la literatura de los 60, en la que Bretaña y los bretones se ganaron de rebote un primer papel, cuando lo esencial está en las circunstancias que modifican al hombre, sea vendedor de máquinas de escribir o suchante y bombardino. Y creo que ya es tiempo de volver a leer estas imprescindibles crónicas. Gracias.